Este é un pequeno paso para o prato, pero un gran paso para os galegos. Porque sí, señoras e señores, hai un galego na lúa e hoxe estamos máis preto da lúa, todos os galegos e galegas. E imos cociñar na Voltas co Prato para esa xente pois que marcha por aí adiante, que ten que ir ao espacio, pero que tamén está aquí na casa. Seguídenos, como sempre, en @Voltas co Prato, porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E imos chamar aos tripulantes desta nave do espacio. Que pasen, por favor. Xanque Meixeiras, Merche Rodal, un aplauso para eles. Ai, que agobio, Sí. Respirei fatal, Aí. Sí. Oh, Pois é oxígeno puro que manda aí. Sí, no, aquí moi ben, Es oxígeno puro. Pero, maravilla chegar aí, poñer a nosa bandeira do Voltas co Prato no espazo na lúa. E aquí estamos nós para cociñar para todos e todas vos que estades na casa. Xoaque Meixeiros, como estás? Moi ben, aquí. Estás contento? Moi feliz, sempre. E sobre todo eso, cando te dicen tes que inspirar a alguén a levar alimento á lúa. Bueno. Pois entonces aí veñome arriba, claro, porque Pues- eso irá por aí. Bueno. Está Xoanque Meixeiras na nave do Prato e tamén está Merche Rodal, como estás? Moi ben. Ben? Sí. Estás preparada? Para sí, partir? preparada. Teslle medo a cociñar no espazo? No, ten que ser máis doado. Bueno. Aí non é Imagina marejada. o aceite por aí. As boliñas de aceite. Veña, va. Imos cociñar, señoras e señores, a ver que nos trae Fátima de Ordes. Ola, eu chamame Fátima, son daqui de Ordes e queríavos propoñer un plato porque me parece moi versátil, que son as tixolas, poden levar case de todo, non? As máis típicas son ovos revoltos con patacas e tal. Hai unha que a mí me gusta especialmente, leva bacallao, alcachofas, ovo e un sofrito de allo e cebola. Está buenísima. A ver con que nos sorprendedes hoxe. Miquiño. Moi ben, Fátima de Ordes, que aí está cociñando para todos e todas nós. Imos á lúa, di o título do programa, imos á lúa, grelo, marisco, e non arrisco. Porque, no, polo que temos entendido, grelo non sabemos, pero algo de marisco sí que levan, Sí. Deshidratado, pero algo levan. Xoanque Meixeiras, que vas E facer? grelos, marisco e grelos. Bueno, sí, Eu vou facer podríamos ir, misión unha algo. tixola. Home, non pode faltar. Unha tixola vai facer Xoanque Meixeiras. Con que? Unha tixola con grelos, con chourizo e con os ovos. E por suposto ten que levar un allo e cebola. Sí. Se non, aí acabamos non conxuga a proteína. É un jereliño ali, que xa estás O cocido. greliño que xa o teño cocido, unha pataca, e vamos a facer primeiro unha bechamel para xuntar despois todo na tixola. No último momento vamos fritir unhos ovos, os vamos poñer en riba, e sin máis. Os Algo imos visitar espectáculo. a cara oculta da lúa que non se ve, a que vamos poder ver nos próximos días. E Xoanque Meixeiras vai levar unha tixola a todos os que están do outro lado da lúa. Merchi, Eu vou facer unha cataplana, unha tixola típica do Algarve portugués. unha cataplana. Sí, chamas así. Fan no Algarve portugués unha cousa que se chama Sí. cataplana. Vas a ver, leva realmente como a nosa paella, que a nosa paella fais en un recipiente especial, que é a paellera, non? Pois eles a cataplana fan un trebello que é similar como a dúas... Ah, vale, ten un cacharros cacharro, así. un chismo, un chollo que se chama cataplana. Sí, é como unha ameixa que abre e pecha e aí dentro cando se cociñan creo que todos vin, os... creo que Pois vin eso, algunha vez. chámase cataplana. Vale, entón Vamos, nós non temos cataplana, facemos o que podemos. Pasa como co paella, chámase tanto o prato como Sí. o recipiente no que o cociñas, non? As Ten o dúas mesmo nome. cousas. Moi ben. Pois, señoras e señores, facemos cociña intergaláctica no Voltas co Prato, viaxamos ao satélite da Terra, imos á Lúa con Xoanque Meixeiras. Veña, vamos para lá. Con aceitillo de oliva. Aceite de oliva da... Esto... Venga, Hai uns vamos a olivos ali na Lúa, verdad? Os olivos. Hai un... Non hai, pero xa tardaremos en levar os olivos. Os kibis. Xoanqui. Allo. Eu, Fran, allo. Queima. Aceite queima moito. Na lúa. Fume na lúa. Plato. Veña, si podemos lo parvo. Vai, que salto o aceite. Mira, Tentino, si cando poñades a música esa, vale. No, te Do había Odiseo que no pasar espazo, nubes. cando poñan a música temos que pasar a cámara lenta, vale? A partir de agora. Isto para a xente que queira xogar. Bueno, vale? eu teño que remexer, cañoto. Perfecto. Remexeo. Pero podes remexer a cámara lenta. Sí, tamén é certo. Bueno, estar facendo un refrito. Tendo en Sí. conta que na Artemis 2 esta
na que están, na Artemis 2, non poden cociñar así. Porque escaparía... Eso porque non hai un galego que faja... Que crea gravedade. Efectivamente, se non aí nos poñemos enseguida. Vamos, dile que sea aí. Entón, allo e cebola. Porque unha empanada máis que galega non é. Podes encher o que queira. Ah, que sí. Estaría moi guai que levaran unha empanada. Unha empanada, tío. O tupper do Pellegrino. Estaría moi guai. Claro, ou unha costrada de Pontedeume tamén, que está moi... Veña, como se fai isto? Porque Bueno, entendo vale, mira, que estamos temos que rustrindo, explicar un non? pouco paso a paso. Efectivamente, temos que rustir un pouquiño. Queremos darlle o sabor a parte do allo e da cebola, que é a parte vegetal. Podemos botarlle calquera vegetal. Eu me animaría tamén por un gallo porro, ou se tedes na casa, non vos cortedes e para adiante. E agora con iso vamos a darlle sabor. E agora darlle sabor, pois, un chourifiño. É que estuvo guai porque dixo eu botaríalle calquer vegetal, pero agora vamos darlle sabor. E como lle damos sabor? É dicir, un chourifiño. Chourifiño, touciño, ti xa sabes. A ver que porcos mandas ti á lúa, Que para facer a os levo matanza. envasados. Bueno, é verdade. Xa levo o porco envasado ou non o Podes levar envasado. Ai, a xente da casa que nos chame ao 664-483419 é o teléfono da Voltas co Prato co que podedes falar con nós, por exemplo. Biches a primeira chegada ao espazo. Biches a primeira. Veremos esta. Non a vi. Chamádenos a Voltas co Prato. Ya. 664-483419. Xa está. E hai xente que sigue de festa, Hai xente que sigue de festa. Hai xente que sigue de festa porque esta fin de semana houve moita troula por Galicia adiante. Sabedes que están coa Pascua de Padrón, perdón, que hai aí moita xente que aínda continúa, porque hoxe é a Pascuilla. Sí, sí, señor. Así que estarán facendo E de receitas. Galicia, está o luns que hoxe está que de festa tamén. Que guai. Ahora, gustaríame saber por que falei a cámara lenta se os astronautas a cámara lenta non falan. Eu que sei, Van porque é así. Pero Claro, que son os movimientos. Vamos a deixar a Xoanqui, imos coa beleza intergaláctica. Gracias. con Merchi, veña. Vamos con Merchi. A Merchi danlle ritmo, a Merchi. Danlle ritmo, Merchi vai facer, por iso sou aquí en Barreiros, vai facer unha receita típica portuguesa. Sí? Do Algarve. Do Algarve. A Como se chama? cataplana. Cataplana. A cataplana. De peixe e mariscos. Fanna tamén de porco, Oh, pero hoxe facémola de peixe e marisco porque que ten de especial? que lle botan o peixe e o marisco engádenlle chourizo, que é o que necesitan os astronautas no espacio. Esas comidas que teñan moito sabor. Engádenlle chourizo. Ostras, estades os dous tirando do mesmo, Daite conta, os dous ca mesma historia. A ver. O sea, vamos a meter chourizo, material, grasumada. Sí. Chourizo deshidratado. Eso, Chourizo deshidratado. Non vos digo máis, aí hai un pilón. É que quero que vos quede claro, se hai que ir á lúa, que ides levar. Quero dicir, cando ibas a estudiar fora, que lle pedías, eu, por exemplo, cando marchei a estudiar a Bilbao, que fixen ali 2 anos a carreira, que lle pedía a miña nai, a miña tía, a miña boa que me meteran? Chourizo. Claro, envasados ao vacío. Que vas pedir? Chourizo. Entendes? Bueno, moitos tapes congelados, pero... Entón, a cataplana leva o chourizo. Vexo que tes aí polvo. Claro, eu E tiña peixe. un par de rasos de polvo, tiña unhas anillas de calamar, un pouquiño que tiña por casa, así. Vale. Un par de toros de peixe e un pouco de mariscos. Se houbera mexillóns, espectacular, ou ameixas. Claro. Pero tiñamos estes pedazos lagostinos que imos empregar. Entón, poderías utilizar calcara cousa que che queda na neveira Claro, que vesti peixe, que marisco... está aí nas últimas deste... Que non sei que facer con isto. Está máis para ser basura intergaláctica que para ser alimento. Pois, podes meter na cataplana. Podes metelo na Podes cataplana. meter na cataplana. Entón, aquí que estamos facendo? Refogando as verduriñas. Pemento vermello, amarelo, Que verde, ben mulen. un par de cebolas, 3 dentes de allo. Botei un pouco de sal Jope. e aceite. Están refogando aquí. Ulen Por moi outro ben, lado, non? as pataquiñas. Que si tiveramos tempo, igual non facía falta medio fritilas con antelación, pero como vamos un pouco xustos. Si non faría aí, non? Sí, si non faría directamente todo aí. Pero se digo, vou facer adiantar un pouco. Moi ben,
Ben, pois vamos chamar a nosa convidada espacial e especial que está hoxe con nós aquí no Voltas co Prato. Recibimos con forte aplauso a Fátima de Ordes. Un aplauso para ela. Hola, Fátima. Que tal? Hola. Tanto tempo, Sí. Volvichi. Mira, iba a traer la escafandra, pero tiña no tendal. Vale, é que cando subes a vai tardanse Tardanse carga. Vai xa se subiche, non sei que, son moitas historias, moito traballo. Vos pensades que non para a xente que vai baixo do mar ou que vai ao espazo ten o seu traballo. Ai, ten. Non andamos con historias. Sí, señor. Vamos con Merche Rodal, veña, que che trae unha receita así un poquinho... Eu creo que... Estou facendo unha cataplana, que é de Portugal, típica portuguesa. Entendinche que cataplasma. Cataplasma. Sí, bueno, tamén está ben. Cada un. Tamén está ben. Ti sabías o que é a cataplana? Non. Ves? Faz como a min. Pois contalle, Mer. Claro, pois é unha receita que se fai nun recipiente especial que se chama cataplana. Que lle dicía cañotas, non o temos, pero sería así como unha cazola doble, Cerrada. Como estas tixolas dobles, sabes, tal, pero máis grande. de aluminio ou de acero inoxidable que ten para pechar así. Entón faise aí dentro con Para todos que os se subiños. lle quede aí o xogo. E ás veces a fan de peixe marisco, outras veces de porco. E cando fan de peixe marisco, engádenlle chourizo, que vou a facer eu hoxe. Ai, bueno. Non sou do Portugal, Hai que moita xente que nos ve desde Portugal. A min teme pasado, isto non é broma, teme pasado que me paran en Portugal. Que nos ven, sí, sobre todo no norte de Portugal, claro. Que din que ven o programa, así que un bico enorme para os portugueses que nos ven e para a xente E podo galega que saludar a está... dos portugueses que son amigos. Pode só, aí tes aí. Un saudiño para Dorinda e para Tino. Xa está, algo máis? Dorinda e Tina, perdón. Pero dixaxe ben, Sí, quero repetir. Dorinda e Tina. E nós temos que saudar tamén, atende, a xente de Chile e da Argentina que nos ve todos os días, Supoño, non sei se en directo ou indiferido, pero que nos ven todos os días, así que bicos para Chile e Argentina. En especial, vou nominar a Andy e a súa nai Delia que nos ven, Andy e Delia, así que bicos enormes, gracias por seguirnos, por vernos e por acompañarnos ao espazo gastronómico. Xa está. Espazo literal, Somos internacionales, É increíble, Increíble. Bueno, este é o plan de Merchi. Vese algún fallo? Fallo non, vexo yo acerto ali con marisco, xa me gusta. O que vexo xa me gusta. Estás preparada para a lunizaxe, para chegar ou non? No, todavía non. Hai que darlle unha volta máis, Vale, pois veña, vamos con Xoan que Michel, por favor, Fátima. Aquí deste lado estás. Hola, Fátima. Hola. Que tal? Xoan que Mira, dixo que para conquistar a lúa, estou facendo un non a lúa exame. de Pontevedra, Estou a conquistar a lúa de facendo verdad. Igual que ela, Ai, Porque bueno. Bótalle fago sabor. aparte porque así si non dá tempo. Bueno. Si non así iría facendo aí pouquinho a pouco. Sí. E si non aquí. E agora o que vou facer na bechamel, que xa a teño, é picarlle un pouquiño de grelo. E te queda un aspecto amarmolado, Bechamel con grelo. con grelo moi rico. Sí. Pois este sería o plato propio para levar ao espacio. O grelo, que máis gallego hai co E máis hai outra cousa, hai grelo deshidratado xa. Sí. Que podes levar, porque levan todo deshidratado. Aquela non é excusa. Mira, o chourizo envásalo ao vacío, non está deshidratado, Este pero está envásalo ao embotado. De vacío. feito, este grelo está embotado xa. Mira, Cocido, ves? claro. Que Se non come maravilla. grelo hoxe en día na vida. Non a dar que non quere. Ahora xa. Mira ti, Habería que modificar a canción. Hai un gallego na lúa comendo que grelo. Claro. Sí, Que maravilla. comendo grelos. Que maravilla. Ahora engadimos o grelo, vai coller todo o sabor, por eso Claro. a bechamel aquí non lle botei, hai que lle botar noz moscada e tal, neste caso Nada, non lle botei nada, absolutamente non ni toques, pimenta ni non nada, toques. non o toco, non. Eu Vai quero quedar dicir así. unha cousa, si agora os da Artemis 2 chegan á cara Listo. oculta da Lúa e ali hai unha civilización Isto intelixente ten que bueno. nós non coñecemos, ti imagina que lle chegas con os grelos. Chegaslle con os grelos ali e con os chourizos e que che van decir, van dicir, pasa. Poñerán ali, como hai aquí, a ruta do grelo, non sabe, Sí, na exactamente. carretera. Ali, Poñerán ali, ali ali, tamén, ali. claro. Estaría guai. Maravilla. Mira que chulo. No, vou a suavizar un pouquiño máis. Vale, Aquí vale. agora buscas a textura que ti queiras. Que chulo sería, Botamos un pouquiño máis porque creo que quede que cubra todo, porque Claro. isto vai a ir para aí cando lle bota pataca. E leva ovo, que estou vendo ali ovo. Ao final de todo, cascamos un ovo, que aquí o podemos facer o forno, Ah. con isto, ou se non, metelo frito, que é o que vou Frito. facer. Non che gusta con puntillo ou sin? Bueno, fajo unha becada xa. Sí, non, Vale. gustame con botillo. Vai, unha de cada. Xa está. Fátima, tenche que preguntar cal das dúas levabas pa a Lúa.
Se tens que ir... Eu para a lúa, de momento, sin probalas, Sí. levaría a do grelo porque me parece moi enxebre. Moi enxebre. Moi enxebre. Se tens que ir ali conquistar a lúa ou presentarte a unha civilización, non? Eu levaría unha carpeta de grelo, sentaba ali. Chourizo, pataca, é unha receita. Está ben, está ben. Merchi, os dous estamos aí. Pois vouche pedir que vayas á zona de sufridos, que te sentes ali ao lado do casco e despois chamamos, te vale? Perfecto. Un aplauso para ela que está con nós na Volta aos Campeonatos de Televisión de Galicia. Ben de Ordes. Bueno, vamos alá. Merche Rodal, que nos quere contar algo. Merche Rodal. Vale, estamos... fixemos o sofritiño, o refrito, e agora imos a pasalo por aquí. Valo triturar todo. A triturar todo, para que quede Vale. unha salsiña na que imos cociñar todo o peixe e o marisco. Vale. O sea, vas triturar todo, mételo aí e vai quedar como unha salsa espectacular. Moi ben, pois Eso- agora sí que eso vamos a espero. contar cousiñas a Galicia, así que vou ir movendo así un pouquiño a pouco. Ai, é onde quería chegar. Hoxe, compatriotas terrícolas, cociñamos unhas boas cazolas con sabor, con marisco, con grelos e con fundamento. Sí, porque ir ata a lúa non é cousa dun día, senón que yo digan os do Artemis. Van ser 10 en total. E como a NASA non quere que se depriman no espazo, cargaron yo sabor. Cóctel de gambas, polo ao curry, carne á grella, todo preparado para rehidratar e quentar, porque neveira non levan. E para beber, pois café, chocolate, cantiño, batidos, zumes, non deberan ter moita queixa, E nós, astronautas galegos, que deberíamos levar para ser felices cando xa non teñamos os pés na terra? Licor café? Bueno, eso seguro. E para comer? Pois eu apostaría polas cazolas que preparan hoxe Merche e Xoanqui. Un bocado de calquera das dúas, nin morriña, nin farrapo de gaitas. Contádenos cal levaríades vos en misión espacial. E como sempre, en @voltascoprato, onde recordo que temos un sorteo activo. Ai, sorteo activo no A Voltas co Prato. Seguimos cociñando. Veña. Cho. Este. Caranza, Perdón, caranza. Perdón, pasa que na lúa, sabes, na lúa... Sí, ainda non hai parroquia, Ainda sí, non teño moi definido o concepto Marcos. Os Marcos ainda non Concepto Marcos na lúa. Temos que fijarnos. Hai moito que explorar ali, ainda é todo polvo, además, é todo polvo. Ostras. Bueno, como ves, compañero, a que empieza a molar, cuate. Para, espera, que vas a Non facer? vou esperar nada. vas Vou facer? botar aquí e vou embarcar a becha. Esas son patacas. Claro, son pataquiñas fritas, sí. Isto, Tiene mira, por aquí un cazo. aquí. isto que... Que fame vas pasar? Que fame vas pasar? vas- con esto? ninguna. Que fame vas pasar con esto, Galicia? Que fame vas pasar con esto no espazo? A ver, que fame vas pasar? Mira pa aí, pataca, chourizo, grasumada, material, o corazón contento. 10 días fora da casa, pero que contento tes o corazón, Volve si queres máis. Vai esa luna, que vas a luna, vete a Galicia. É como ir á universidade o primeiro día. Están chamando. Ah, vale. Vamos recoller a chamada telefónica. Porque, a ver, día de festa, día de festa, a saber quen é. A ver, mi má. Sí. O sea, a Que gente empatada. non lle podo coller, que colgou. Chamou e colgou. Claro, iría a misa. Non sei. Día de festa. Igual son horas, 7 e pico da tarde. Igual se desmayou, veulle algo a ver a bexamel de Xoanqui Meixeres. Que volvo a chamar, veña. Espera. Mira pa aí, que animalada. Aí, quieto, Buah, que ahora- toda a grasiña aí do chourizo. Efectivamente, ahora vamos a fritir un ovo. Que ben se está, aí está. A ver, vamos a ver, collemos, yo. Que dis? Igual que sí, non? Sí, vale, venga, vamos a hablar. Hola, ¿qué tal? Boa tarde. Hola, cañotas! Ostras, para. Este sí que é. Quen é? Non me coñedes, parece mentira, Eu creo que sí, porque xa me Ai, metí, sí. xa me metí na túa pel, sabes? Xa sei máis ou menos como funciona o teu sistema. Rocío Barrio, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Pues moi ben! Oi, Ro, entendo que está na Pascuilla, non? A Pasculla empeza o venres, hoxe é luns de Pascua. Ole. Pero como va, a ver, como vai o tema da Pascua de Padrón, porque ainda non me entero moi ben. Tedes a Pascua estes Son moitos días? días. Claro. Claro, empeza. Bueno, está a xoves, é Venres Santo, que é así máis tema religioso, e as festas empezan o mundo verbena e todo isto, sábado e domingo. E lunes e martes, que é lunes e martes de Pascua. Entón ainda temos mañá, hoxe é mañán, e despois o venres, o sábado e o domingo que ven, bueno, é Pascuilla. Vale, unha cousa, ti fuches algo pola casa?
Eu fui por acaso, estou na casa de miña nai agora mesmo, pero logo marcho para Verbena outra vez. É que xa me parecía, está Xoan que aquí nun apuro, pobre, que pasou, Xoan? No, está ben. No. Home, pasa un pouco, pero da igual. A ver, que vos pasa? No, é que xa me parecía a min, Ro, que non te vira hoxe pola mañá aquí na redacción e dixen eu, nin ao mediodía, e dixen eu, onde estará esta muller, Onde estará esta muller? Home, que pensas que eres o único que non lle gusta traballar? A ver, se non lle gusta de proula. Vale, tens razón. Vale, voute meter nun apuro. Ti que escollerías para ir ao espazo? O de Xoan que Meixeiras, que leva bechamel, chourizo, pataca, ovos fritidos, ou o de Merche Rodal, que está facendo unha cataplana. Unha cataplana portuguesa. Necesito que veñas mirar porque... É que me gustan os dos moitísimo. Pois tens que escoller un. Mira o que fai Merche. Bota. Home, a ver, aquí está un espectáculo. Isto é un espectáculo, Hoxe vou ir con Merchi, veña. Con Merche Rodal. Rocío Hoxe vou Barrio. con Merchi, que me gusta moito a cataplana. Sí, Rocío Barrio que quere que convides a Cangas, sabes? A ir a Cangas. Mira, eu que vos convido a todos. Convídovos a ir a tomar o polvo hoxe. Ai, que rico, a Padrón. E ademais, sabes que está pulpería pola mata. noite? Que rico, pois... Sabes que está hoxe pola noite? Quen Que está? vai moi ben co tema do día. Quen O está? satélite. Imos. Estamos satélites hoxe pola noite en Padrón. En París de Noia. E nós vestidos de... a París de Noia, nós vestidos de astronautas, hai que de verdad. Ro, un bico moi grande, gracias por chamar. Un bicazo, mañá xa nos vemos, Paso moi ben, vale, disfruta. Chao. Vemos mañá, un bicazo a Malaguiño, todos. chao. Estará Rocío Barrio. chao. Mua, maravillosa. E este prato tamén é maravilloso. Non tanto como o Rocío, que é máis maravillosa, pero achégaselle. Esto... Aseméllaselle bastante. Mira o gambón. Pusemos Este aí abaixo as patacas, todo o peixe, o polvo, o chourizo, regamos co Atención, sofrito e porque agora... Dime. Seica, no sur da Lúa, hai auga. No, na Lúa non, Marte. Entón, en Marte, se no sur hai auga, podería haber gambóns. Que é o que máis me interesa a min. Podería haber gambóns. Unha civilización de gambóns. Gambóns gigantescos para coller e cociñar. Habrá que investigar, habrá que ir ali a investigar. Teño que probar de sal. Escoita, entendo que vale calquera peixe. Sí, claro. Porque dixetes que calquera cousa que tiveras na neveira... Normalmente faise con peixe branco. Ah, vale. Pero podemos probar un día con peixe azul. Ti eres a que sabe, eu. A min gustame, pois un pouco de pescada, un pouco de abadexo, mesturamos uns con outros. Gambón. Os gambóns. Os mexillóns espectaculares porque lle dan todo o sabor. Os calamares. E botaches as... Chipiróns. E o truco do chourizo, claro. É verdad, aí se vai. A nosa cataplana. Que tal se vas a abrir? a nosa cataplana? Sí, Vas a abrir? Podemos abrir, a ver que tal vai. Ten que facerse máis. Faltalle. Vale, pois pecha, se lle falta pecha. Aí Ten que está. facerse aí, con todos os aromas, todo concentrado. Anotade ben os pasos e as cantidades, porque isto ao final, sabes, cantidades, receitas, é fácil, non? Isto pide pan, as cantidades son aproximadas, o que ten que haber bastante é pan, Para mollar. para facer sopas. E despois isto, por exemplo, as salsas que quixeras que quedase un pouquiño máis espesa, que faz un pan machucao, Podes facer un pan machucado, un poquinho de améndoa. E xa está, xa che chega. Moi ben, vai moi ben, Merche. Mira, Merche está... Ahora mesmo non ten ningunha... Bueno, non cousa máis que facer, non? Son as horas libres no espazo, señores e señores, que, bueno... Contemplar. Cando tes o traballo feito que fai é mirar a lúa ali ao fondo. Mira, ponte a mirar a lúa. Mira pa ali a lúa. Venga, mira pa ali a lúa. Uau, onde está, Veña. Ai, que bonito. Vamos con Xoanqui. Picando o verde. Verde, non? Ainda non acabou o seu turno, a súa xornada laboral. Xa rematei. Estou aquí, esperándote. Vale, temos aí a conxunción dos mellores sabores que leva Galicia. Grelo, chourizo, pataca, cebola, pemento. E que máis? Allo e ovo. E ceboliño perexil, para que isto de que... para darlle esa luz ao espacio. Vale, veña, contame como vas antes de marchar coa convidada. Xo teño listo, neno. Que tes aí Esto está os ovos completamente e demais. rematado, os ovos a medio feito, claro.
aí subeu todo e non fai falta nada máis. Isto para coller pan que llevo a ver se Merche me dá un anaquiño de pan que eu vou a poñer, Que? Que sí. Sí, verdad que me vou dar un anaquiño. Comida, por favor. Voulle pedir aos cociñeros que agarden por min para empratar, vale? Vale. Agardade. Oído. Vale, Oído. oído cocina. Ahí está. Veña, vamos con Fátima, vamos para lá. Vamos coller a bandeira, A bandeira da Volta Escobrato. Ai, como estás, Fátima? Ai, eu estou Ben. de maravilla aquí, sí, coa recendo que ven. É que ule moi ben, as dúas receitas. É que o peor é que as dúas receitas son bastante traizoeiras, porque, mira, estamos vendo aí as dúas. A de Xoan que xa Maravilla. é reconstituinte despois de botar unha tarde arranxando a nave, verdad, por fora, claro. É como dixetes ti antes, a graxomada esa que mantén, sabe. É que despois, para que lles mandan deshidratado? A ver, ten unha explicación. Que necesidade hai? Sí, é verdad. Se poderían subir cun chuletón ali arriba, me cato, tomar un chuletón vendo a lúa, vendo a terra, Que bonito sería. Pois para iso que Chegará, que poñen un vídeo da Volta Escobrato. Veña, vamos a empratar, vamos para lá con Merche máis con Xoanqui. Dámoslle un aplauso, veña, vamos para lá, vamos. Vamos con Merche, por favor. Para. Merche, marcha, aquí. Mira a cataplana de Merche Rodal. Isto non é, como diría aquel, non é cousa menor. Non, a verdad que non. Que maravilla. Ten un color xa, un olor. Bueno, e quero que saibades que todas as receitas están no noso Instagram, onde somos estamos a menos de 100 seguidores de ser 20.000. Mi madriña querida. 20.000 na madriña. Na madriña familia do A Volta Escobrato. Así que, por favor, por favor. Usted, para poñerse de pé e para aplaudirlle a Merche Rodal pola cataplana que fixo maravillosa era. Wow. Aí está. Rematando, e imos con Xoanqui Meixeiras. Imos aló. Que nos poñemos tamén de pé con Xoanqui porque é Abaixo, collemos o material. para que lle de todo un pouquiño de ovo, que está no seu xusto. Mima, sí. Mira que colorido tan bonito. Si máis, sí. Pois xa verás o sabor. Quero Xa verás co grelo abaixo. recordar a xente que é bixamel de grelo, Bechamel de grelo, sí. Pero Con vamos a pataca, limpar chourizo, aquí un poquinho ovo. esto. Aí. Bueno, Fátima quería ideas espaciais, non? Así de verde. Querías ideas espaciais e chegou o grande momento, así que un aplauso para o queridísimo Don Xoanqui Meixeiras. E agora sí que temos que ir probar. Ahora chega o momento Veña, difícil. vamos para probar, aí á dereita, no cabeceiro da mesa. E para a xente que está na casa, recordade que mañán hai a Volta Escobrato, que estamos aquí cociñando, mañán volvemos. Mañán volvemos a estar aquí, Así que... o tema do sorteo, que non me acabamos de recordar a director, non me acordaba. Gracias. Mañán rematamos sorteo activo que temos no noso Instagram, así que, por favor, participade no noso sorteo, dadelle amor, espallade, que repartimos cousiñas ricas para levar ao espazo e a onde queirades. Cando queiras, valle dando, Fátima. Ai, meu Deus! Qué boa pinta, Que bo Pois aspecto tamén, e que boa pinta teñen as dúas receitas. Porque non poderemos levar un de primeiro e outro de segundo. É que mira, hoxe... Logo unha magdalena, un helado. Boa idea. Atención. Hoxe quixemos viaxar ao espazo coa nave de Artemis do A Volta Escobrato. E temos a Fátima de Ordes probando a comida que podería cruzar a Lúa, Marte, Mercurio e Venus ata chegar a Plutón, que xa non sabemos se é ou non é. Xa non sabemos. É tras Plutón. Unha cousa é a lista. E Fátima de Ordes, despois de probar as dúas receitas, ten que decidir... Vou levantar a mão a cámara lenta, vale? Ten que decidir quen gaña o A Volta Escobrato da televisión de Galicia. Pois mira, hoxe... Espera. Foi difícil, non? Hoxe, non, é que o que iba a dicir é que hoxe sería merecedor dun empate, porque a verdad é que é moi difícil decidir porque están riquísimos e son os dous moi da terra. O grelo para min sería, vamos, o típico de levar ao espacio, pero a min pérdeme o marisco, entón vou con Merche. A cámara lenta. Merche Rodal! Bueno, señoras, señores, Merche Rodal
día de hoxe no viaxe intergaláctico da Voltas co Prato polo espazo. Mañán volvemos a unha Voltas co Prato normal, así que queden coa Galego como sempre, queden aquí con nós. Mañán estamos aquí e ás 10 da noite a penaltis na Radio Galega. Un bico enorme, chao.